A Deputación pon en marcha hoxe mércores o proxecto Impulsa TIC, co que dotará de ferramentas tecnolóxicas gratis os 52 concellos que decidiron adherirse á iniciativa. O presidente da institución provincial, José Tomé, presentouno na Fonsagrada nun encontro con alcaldes da montaña. Un proxecto a través do que a Deputación de Lugo vai investir 4,5 millóns de euros que conseguimos da Unión Europea a través do Goberno de España para promocionar ou proporcionar, mellor dito, de maneira totalmente gratuita os concellos que quixeron adherirse a este programa da provincia de Lugo, que son concretamente 52 concellos que decidiron sumarse a toda unha serie de ferramentas e de equipamentos tecnolóxicos que lle van a permitir avanzar na modernización e na transición digital da súa administración. Co Impulsa TIC, os concellos gañarán en proximidade, transparencia e axilidade na xestión dos trámites diarios. Estas ferramentas e estes equipamentos tecnolóxicos cos que, en definitiva, os concellos poderán prestar un mellor servicio público aos seus veciños e veciñas, debido a que con eso ganarán en cercanía, ganarán en transparencia e ganarán axilidade na transición ou na tramitación da súa xestión diaria. O programa facilitará a digitalización do rexistro, a implantación de asistentes virtuais nas webs municipais que respondan ás dúbidas dos cidadáns ás 24 horas do día e faciliten a accesibilidade a persoas con capacidades diferentes. Tamén promoverá, entre outras accións, a mellora do portal de transparencia dos concellos, entre eles o da Fonsagrada. Vayan a poder ter uns medios para darlles aos seus veciños aquelo que máis queren, é dicir, unha administración máis áxil e unha administración que, en definitiva, é o que queremos todos, o que queremos os políticos, non? Solucionar os problemas. Para que podan prestar máis e mellores servizos á veciñanza, a Deputación aposta por reforzar e consolidar a cooperación cos concellos. No presente ano 2024, inxectaremos nos concellos, nos 67 concellos da provincia, un total de 21.750.000 euros para obras. Para obras e para servicios, que poden ser suministros, para creación de emprego, funcionamento do servicio de axuda no fogar, ou para outras actuacións que cada concello decide en que quere actuar, non? O proxecto Impulsa TIC, que a Deputación propuxo a todos os concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes, comezará con visitas presenciais e telemáticas para coñecer a situación informática das entidades locais adheridas.